Saúdos amigos espectadores da Televisión de Galicia 2. Asistimos a un partido da Liga Europea de Hockey sobre Patíns. Encontro correspondente á cuarta xornada do Grupo A. E un partido que vai enfrontar nada máis e nada menos que o Coinasa Liceo e o Reus Deportivo. Os dous equipos que están a dominar a competición doméstica, a Hockey Liga, pelexan polo título, que vai ser para un dos dous, e quen sabe se tamén pode ser para un destes dous equipos o máximo trofeo continental. Unha Liga Europea que agora mesmo neste Grupo A indica que o Reus é o líder con 9 puntos, o Liceo segundo clasificado con 6. Os dous están por diante do Bassano italiano, que conta con 3 puntos, pecha a táboa o Xenebra suizo con 0 puntos. No encontro correspondente á primeira volta do campeonato, o Liceo perdera na pista do Reus por 6-3. Sería importante, se quere o Coinasa Liceo acadar a primeira praza, vencer cando menos por eses 3 goles de diferenza, senón a segunda tamén vale para clasificarse para a final a 8. Veremos que nos depara este partidazo aquí no Pazo dos Deportes de Riazor na Coruña. Están os dous equipos preparados para que se de inicio o encontro. Un Coinasa Liceo que é adestrado por Carlos Gil, vai actuar como 5 inicial con Xavi Maliana Porta, Josep Lamas, Joan María Grasas, Jordi Bargalló e Ricardo Barreiros. Por parte do Reus, Guillén Trabal na portería, un exliceísta Marc Gual, Xavier Caldú, Albert Casanovas e Jordi Mollet, o adestrador argentino Alejandro Domínguez, deste Reus Deportivo que está a completar unha magnífica temporada tanto na Hockey Liga como tamén na Liga Europea, xogando con moi poucos xogadores. As lesións e o xusto do seu plantel fai que estean a xogar prácticamente sempre os mesmos, están a cumprir sobradamente. Saudamos a nosa compañeira Patricia Rodríguez Buste, hoxe nos comentarios a pé de pista neste Pazo dos Deportes de Riazor. Patricia, que tal? Hola, que tal? Moi boas tardes. Pois dende aquí palpando ese bo ambiente que se rexistra hoxe aquí neste Pazo dos Deportes de Riazor. Entrada habitual para ver os partidos do Liceo, con seguidores moi fies a este equipo. Hoxe en bancadas engalanadas para este partido no que o Liceo se enfronta a este rival directo, Óscar. Pois acaba de comezar o partido, Patricia. Despois teremos ocasión seguramente de falar con algúns dos protagonistas deste encontro que se presenta apaixonante, xa dicimos, quizáis non tanto por a posibilidade ou non de clasificarse, porque se clasifican dous equipos, pero sí por dar un pequeno golpe moral ao seu adversario, porque na Hockey Liga están as cousas moi apretadas entre os dous e antes de rematar o campeonato nas últimas jornadas o Reus ten que vir aquí ao Pazo dos Deportes de Riazor. Bo sería que o Liceo comezara amosando as súas armas aquí como local ante o conxunto reusense. Primeira falta do partido, protagonizada por un exliceísta, xa dicíamos, Marc Gual, home que estivo aquí durante a temporada pasada defendendo as cores do Liceo, completando unha magnífica temporada que está a ser un pilar básico para o Reus nesta campaña. Está xogando o capitán do Liceo, Bargalló, meteu esa bola para arriba para Lamas, para Josep Lamas, que retrasa para Joan Manuel Grasas. Atención a esa apertura de novo para Jordi Bargalló, a bola de por detrás da portería que defende Guillén Trabal. Para a meta do Reus Deportivo, equipo que acumula 7 máximos torneos continentais, 7 Copas de Europa. O Liceo ten 4. Son dous dos equipos que máis títulos o teñen. Se deixamos aparte ao Barcelona, que nada máis e nada menos que conquistou 19 máximos galardóns. Despois está o Reus con 7. Na terceira posición o igualada con 6 e o Liceo con 4 títulos de Copa de Europa ocupa esa cuarta praza. Piden desde o banco do Reus xogo pasivo, así indican os árbitros. Tiña que rematar rapidamente Jordi Bargalló, moi forzado nese remate, acción de contragolpe por parte do Reus, vendo agora quizáis con máis tranquilidade a bola, retrasando para Gual. Aí está Gual pedindo esa tranquilidade aos seus compañeiros nestes primeiros minutos, que ben meteu aí o stick moi atento Xavi Malián. A bola volve para Marc Gual, que buscaba o xeito de rematar moi complicado. Vai haber posibilidade de contragolpe para o Liceo. Aí recibe Jordi Bargalló, non pode controlar. Atención aí a saída no contragolpe que buscaba Albert Casanovas. Boa recuperación por parte liceísta, o portugués Barreiros, que recibe de novo esta bola. Aí está Ricardo Barreiros. Barreiros buscaba oco para o disparo, retrasou mal. Non estivo Joan Manuel Grasas en posibilidade de xogar esa bola.
Y el disparo agora excesivamente cruzado propicia un nuevo contragolpe para o equipo liceísta. Aí está, e esa bola Ricardo Barreiros para Bargalló. Pedía máis tranquilidade ao capitán, retrasaba de novo a bola o propio Bargalló, que recibe Ricardo Barreiros. De momento no banco o máximo goleador do Liceo nesta campaña, Pablo Álvarez. Durante o partido Carlos Gil irá rotando, dará entrada a varios xogadores, máis seguramente que no caso dun Reus, que xa decimos que utiliza case sempre o mesmo quinteto inicial con poucas variacións, tamén as baixas, unha de Páez, algo xusto que está o cadro de xogadores, fan que os mesmos xogadores estean a realizar esta magnífica temporada que teñen o equipo, non o esquezan, no liderado da Hockey Liga, pese a esa derrota en Alcoi da pasada xornada por 5 goles a 1, auténtica sorpresa, que non foi quen de aproveitar totalmente un Liceo que só empatou na súa visita a Vilanova. Vai ser un man a man espectacular ata o final de Liga, porque o terceiro Barça xa está moi lonxe e o título vai ser cousa de dous. E quen sabe se esta máxima competición continental tamén pode ser para un destes dous equipos. Hai 4 grupos en disputa, dous equipos que se clasifican de cada un dos grupos para esa final a 8 que promete ser espectacular esta temporada. A bola que se perdeu fora dos límites da pista e que pon en movimento de novo o equipo coruñés. Jordi Bargalló para Ricardo Barreiros. Controlando a bola Josep Lamas, outra vez Barreiros que está a piques de perder, pero consigue recuperar e ceder para Grasas. Grasas pechando agora esa posición, iniciando os ataques do Liceo. Recibe de novo a bola Joan Manuel Grasas. Grasas intentando superar esa pechada defensa do equipo catalán. De novo vai ter que xogar algo máis rápido o Liceo, amenazaban os árbitros co pasivo. Finalmente continúa o xogo. Grasas inicia de novo a xogada. Cada vez que esa bola pasa ao campo propio, teñen 5 segundos os xogadores para volver coa bola ao campo contrario. Iso é o que indicaba o colexiado. Agora están indicando a posibilidade de pasivo. O pasivo que se produce, non puido disparar a porta o conxunto liceísta. E a recuperación así pois da bola para os Reus. Case 5 minutos transcorridos. Atención a acción ensayada. O disparo que probaba Margual e o reseite que favorece a Reus para o primeiro gol do partido. Primeiro tanto do encontro. Adiántase o Reus aos 5 minutos deste primeira metade. Non puido Xavi Malián evitalo tanto que chegaba despois dese rexeite. Vemos como mete aí o stick en primeira instancia Albert Casanovas e Jordi Molet, e o que estaba facendo o gol. Estivo atento aí Molet. Atención á posibilidade do Liceo. Tras vemos as repeticións e o remate final de Jordi Molet. Pois o encontro comeza costa arriba para o equipo liceísta. O objetivo claro para este partido era, en primeira instancia, vencer para igualar en puntuación ao Reus, que lidera o grupo. Se pode ser por máis de 3 goles para acabar a primeira praza, ainda que falando antes cos responsables dos dous equipos estaban os dous de acordo que o tema da primeira praza era algo que non lle preocupaba a ningún dos dous, porque os emparellamentos despois non son excesivamente significativas as diferenzas entre ser primeiro e segundo, así que os dous daban por bo clasificarse. A diferencia é que se o Liceo vence hoxe, acudiría con moitísima máis tranquilidade ao encontro que vai ter a vindeira semana en terras italianas ante o Bassano. Sí, probablemente ese aspecto anímico non, vendo que pode influir nos enfrontamentos que teñen ambos os dous, quizá que poida influir este resultado no devenir da Hockey Liga, nese primeiro posto polo que pugnan os dous. Supone que iso tamén lles influe, tamén o teñen en conta os dous equipos. Sí, en calquera caso para o Reus con máis tranquilidade, porque o Reus ten moi encarrilada a súa clasificación, conta con 9 puntos, o Liceo ten 6 e o Bassano 3. E a cuestión é que o Bassano nesta xornada se enfronta ao Xenebra, partido que en teoría debe gañar con certa comodidade,
e a continuación recibir ao Liceo. É dicir, se o Liceo non puntúa hoxe, sí que se podería complicar esa clasificación para a final a 8. Ainda que hai que ter en conta, claro, hai que ter en conta que na última xornada enfrontense o Reus e o Basan. En calquera caso, suporíase que o Reus conseguiría o triunfo ante o equipo italiano, pero mellor depender de si mesmo. Efectivamente, sobre todo cando un non se xoga nada nesas últimas xornadas e se tes a oportunidade de eliminar a un rival que se supón directo para esa final a 8 como o Liceo, quen sabe o que podería suceder. Así que millor, cando menos vencer este partido, ir a Italia con máis tranquilidade. Buscaba aí a acción co disparo Ricardo Barreiros, non acertou a portería. Está Raúl Marín preparado xa para entrar como primeiro relevo no Reus. Pois será o primeiro troco no partido. Prepárase tamén Pablo Álvarez por parte liceísta. Precisa os seus goles o equipo galego. Vemos se chegan. Aí está o autor do único tanto do partido, Jordi Molet, dando esa bola cara a esquina. Atención, porque esa recuperación pode ser boa. Barreiros que decide retrasar a bola. Chega Jordi Bargalló, remate, gol. Marco Josep Lamas. Empata o Liceo. Importante a xogada, moi ben Ricardo Barreiros, retrasando a bola sen precipitacións. E así o Liceo consegue algo moi importante, empatar sen que transcurrira demasiado tempo logo do gol do Reus. A satisfacción dos aficionados liceístas e a repetición. Jordi Bargalló, que lle deixa esa bola a Josep Lamas, non sei se voluntario ou involuntariamente, parecía que se lle escapaba en primeira instancia, pero aí Lamas mete moi ben o stick para lograr o gol do empate. Inicia a xogada de ataque o Reus, pasando por detrás da portería de Xavi Malián agora. Bola retrasada. Vai ter que volver rápidamente a campo contrario o equipo catalán. Non o conseguiu, así que vai ser bola para o Liceo. Vai para dentro Pablo Álvarez, o máximo goleador. Ocupa o sitio de Ricardo Barreiros. Por certo, un Pablo Álvarez do que xa se fala dun máis que posible interese por parte do Barça para a vindeira temporada. Veremos que o que sucede finalmente, pero cando un equipo como Barça se empeña en levar algún xogador para lá, normalmente acaba conseguindo. Un Barça que está a fracasar esta temporada na OK Liga estrepitosamente despois de gañar nada máis e nada menos que, non sei, son 13 ou 14 títulos consecutivos. Esta temporada está lonxe desa posibilidade. No que se refire a OK Liga, por suposto. Nesta competición, a Liga Europea, de momento domina con claridade o grupo B, e o líder destacado vaise clasificar sen ningún tipo de problemas para a final a 8. Un Barça que, de gañar en a Liga Europea unha vez máis, acadaría o seu título número 20. Non hai que esquecer ademais que o Barça é o actual campeón de Europa, logo de derrotar na final do ano pasado o Club Patí Vic. O Reus, que conseguiu o seu último triunfo nesta competición hai 2 temporadas, e por parte liceísta no ano 2003 chegaba ao cuarto e último título conseguido nunha Final Four disputada precisamente aquí no Pazo dos Deportes de Riazor, na Coruña. Ollo aí a esa acción na que o colexiado que se atopaba aí máis preto da xogada, por certo, a parella de árbitros portuguesa formada por Xosé Monteiro e Luis Ignacio, e aí esta acción repetida aí co cóbado Pablo Álvarez, penso que involuntariamente. Si está Jordi Molet queixándose dese pequeno golpe, pero parece que sen problemas para continuar. Sí, queixándose Molet. O golpe existe, pero o árbitro que estaba moi preto e a repetición semellan indicar que Pablo Álvarez non ten ninguna intención de golpear a Molet. Recuperado xa Jordi Molet e o Liceo que inicia a acción de ataque. Josep Lamas jugou con Bargalló, este dominou con Juan Manuel Grasas.
Aí está Lamas recibindo a bola, autor do gol liceísta. Buscando agora sí a Pablo Álvarez, o argentino. Intentaba deixar esa bola para Grasas, máis cara atrás para a posición de Jordi Bargalló. Avanzando outra vez Grasas, deixando para o capitán, para Bargalló, que avanza e retrasa a bola para Lamas. A xogada de engano que funcionou en primeira instancia, despois rematou cruzado Lamas. A posibilidade era boa, pero finalmente defendeuse ben o Reus. Hai posibilidade no contragolpe, que ben robou esa bola Jordi Bargalló, aplaudido esa acción defensiva o capitán do Liceo. Juan Manuel Grasas, outra vez Bargalló. 10 minutos transcorridos da primeira metade, empate a 1. Ollo aí esa acción de Pablo Álvarez, que estivo a piques de sorprender a Guillén Trabal. Nova recuperación liceísta. Aí está moi ben o Liceo nese tipo de accións. Aí pode haber perigo. Hai un pequeno empurrón a Pablo Álvarez, non consideran os colexiados suficiente como para indicar penalti. Ollo aí porque esvaraba e xogaba desde o chan, así indican os colexiados Raúl Marín, así que bola para o Liceo. A repetición amosa claramente que Marín xogaba desde o chan, cuestión que non está permitida. Falta que indicaron os árbitros do partido. Jordi Bargalló. Sergi Miras do Liceo, Xavier Caldú, preparado para regresar a pista. Agora os dous esperando na banda. Buscando as circunstancias esa propicia, chegarán eses trocos. Mientras tanto, xoga o Liceo a bola en ataque. De momento, Patricia, observamos moita tranquilidade nos bancos, nos adestradores. Sí, hagas esa inquedanza inicial no banco do Liceo despois dese gol de Jordi Molet. A tranquilidade regresou coa igualdade e agora mesmo sí, sen excesiva tensión, pero como vemos con movimentos continuos, buscando esos movimentos tácticos. Agora víamos como Alejandro Domínguez decía a Jordi Molet que regresaba a Xavier Caldú que fixera o que estaba facendo antes, que estaba facendo perfecto o seu cometido seguindo as indicacións do técnico, e aí o temos xa sobre a cancha. Mentres tanto, dúas intervencións consecutivas de Xavi Malián, propician esta segunda delas a posibilidade de contragolpe. Tamén Guillén Trabal ten traballo. Recupera Jordi Bargalló, sempre poñendo tranquilidade ao capitán do Liceo para iniciar de novo a acción atacante. Pablo Álvarez busca a complicidade de Josep Lamas. Aí está a combinación entre os dous. Sae ben Josep Lamas cara atrás, deixa para Jordi Bargalló. Ollo aí ese pase que vai recibir Sergi Miras, incorporado xa ao partido. Outra vez Bargalló. Miras retrasando para o capitán buscando esta acción longa de ataque que provoca que os colexiados indiquen o xogo pasivo, así que había que rematar rápidamente. Así o interpretou Pablo Álvarez, que ainda por riba recuperaba a bola en primeira instancia, pero os colexiados acaban sinalando ese pasivo, co que a bola é para o Reus. Amagaba o disparo Albert Casanovas, retrasa para Margual. Ahí está recibiendo de nuevo a bola o ex liceísta. Combinación con Raúl Marín. Ollo aí esa xogada. Defende moi concentrado Josep Lamas. Volve a recibir Albert Casanovas. Insistindo Reus agora nas accións máis longas de ataque do equipo catalán. Ollo aí esa entrada e falta. A falta de Sergi Miras, a quen se lle escapaba nesa boa acción atacante Raúl Marín. Acción indicada polos colexiados. Non saben da importancia das faltas desde que se aplica o novo regulamento.
Las de faltas son lanzamientos directos. Oye, ahí esa acción a que Josep Lamas empotrou contra o balado literalmente Albert Casanovas. Llevado polo impulso Josep Lamas aí. Entonces vemos repetida unha acción aí anterior. Ese remate de Raúl Marín. Como estivo a piques de introducirse esa bola na portería liceísta. Muy perigosa acción. Oye esta recuperación por parte do Liceo. Sergio Miras decide pasar por detrás da portería y penalti. Hay penalti, o árbitro apercibiuse da acción protagonizada por Marc Wall e indica penalti. Josep Lamas, o protagonista por parte do Liceo, penso que era Marc Wall, o xogador do Reus que estaba defendendo a Lamas. Aí vemos aí a acción, non. Pois é o guardameta o que propicia ese derrubo, vexan aí, aparece despois Marc Wall, pero foi Guillén Trabal o que cometeu esa infracción dentro da área, e pois penalti que vai intentar aproveitar Jordi Bargalló. Momento que aproveita Xavi Malián, o porteiro liceísta, para ser atendido na banda. Recibiu algún golpe no seu ombreiro, tivo que ser agora atendido. Por eso se vai efectuar sen máis dilación ese lanzamento. Pois a ver se está acertado Jordi Bargalló. Vamos a atender a acción do capitán do Liceo. A ver se pode superar a Guillén Trabal. Ahora avisa o colexiado que non se pode mover Trabal. Con contundencia o árbitro aí no seu xesto para o guardameta. Acudía tamén a protestar Jordi Molet. Bueno, vamos a ver se consigue finalmente Bargalló poñer esa bola en movimento. Ahí está o disparo, gol. Gol de Jordi Bargalló. Disparou directamente Jordi Bargalló, conseguindo darlle a volta ao marcador. 2-1 a prol do Liceo, as protestas dos xogadores do Reus. O colexiado que non para de indicar aos xogadores que se calen, con xestos realmente espectaculares en algún caso. Mientras veíamos aí a repetición dese preciso lanzamento de Jordi Bargalló, colocando 2-1 no marcador. Bueno, pois máis tranquilidade agora para un Coinasa Liceo, que se ve con vantaxe despois de iniciar mal o partido, por detrás no marcador, despois do tanto de Jordi Molet, pero conseguiu vence do seu objetivo de empatar o partido. Se foi moi importante para despois non ter presas, non cometer erros nin precipitación. E así chegou esa acción despois do penalti que aproveitou moi ben Bargalló. Precisamente o capitán liceísta o que ten a bola. Minou con Ricardo Barreiros, que voltou a pista. Aí está Pablo Álvarez. Pablo Álvarez, que arranca agora desde a metade da pista, deixando de novo para o portugués, para Barreiros. Aí está o argentino Pablo Álvarez para Jordi Bargalló. Bargalló buscaba a incorporación de Sergio Miras. Sergio Miras, que non ten presa, e retraso de novo para Bargalló, que ven esa combinación con Pablo Álvarez, non pode sair dese regate. Non magua porque era unha boa posibilidade para o argentino. A oportunidade agora é para o Reus. Non está preciso o seu envío en primeira instancia. Raúl Marín recupera o Reus, en principio sí, a bola sae cara atrás. Atención a Grasas, que se decide ir cara arriba. Pasa por detrás da portería liceísta. Bola retrasada de novo, movendo agora con máis rapidez a bola ao Reus, probando fortuna Jordi Molet. Ollo aí a Pablo Álvarez, consigue levar a bola finalmente Pablo Álvarez, con algo de fortuna e habilidade, pero finalmente non pudo controlar. Margual, o contragolpe agora, ese disparo que sae moi desviado despois de retar algún xogador do Liceo que intentaba Raúl Marín. E a contragolpe para Ricardo Barreiros. Ricardo Barreiros buscaba aí a sorpresa con ese disparo con moi pouco ángulo. Poucas posibilidades de sorprender aí a Guillén Trabal. Non para o partido. Atención a esa bola. Boa intervención aí
La ocasión era moi boa, unha vez máis. Atención que ven Xavi Malián, pedía penalti. Mentres tanto, o capitán do Reus, Xavier Caldú. Sí, todo o banco do Reus tamén reclamando esa falta. De feito, seguía o adestrador agora cos brazos abertos, pedindo explicacións aos colexiados. O caso que foi unha magnífica oportunidade para o Reus. Con repetida acción, como lle mete o stick Bargalló, así que pudo existir esa pena máxima. O que pasa que despois conseguiu rematar e os árbitros non indicaron absolutamente nada. Unha acción que estaba aí, pudo ser penalti. No caso que os árbitros non o pitaron. El partido segue con ese resultado de 2-1 a prol do Liceo, a pouco máis de 8 minutos de chegar ao descanso. Vía Pablo Álvarez con Barreiros. Barreiros cara atrás con Jordi Bargalló. Capitán liceísta, retrasa de novo para Ricardo Barreiros. Aí está Barreiros buscando o disparo. Estaba ben situado Guillén Trabal. Novamente Barreiros pelexando por esa bola. Aí non pode rematar Pablo Álvarez. Esta é rexeitada para Marwal. Buscando algo de tranquilidade tamén o Reus agora nesta acción de ataque. Bola retrasada, o disparo desde a distancia por parte de Raúl Marín. Nova recuperación para o equipo liceísta. Pablo Álvarez con Bargalló. Bargalló buscou a posición de Ricardo Barreiros. Outra vez retrasa Bargalló. Pablo Álvarez sempre buscando aí esas posicións complicadas preto da portería do Reus. Ricardo Barreiros que vai cara arriba. Crea ben os seus patins. Envía cara atrás, aí vai ter complicado Bargalló volver esa bola cara arriba. A ver se o consegue. Non tivo tempo Bargalló. Houbo sinalización por parte dos árbitros dese campo atrás, a que non volveu a tempo o Liceo a xogar a bola ao campo contrario. E, mentres tanto, hai tempo morto. Sí, vamos a ver se podemos escoitar as indicacións do técnico Carlos Gil. Cuando uno de los delanteros está fuera, el otro dentro. No podemos estar los dos delanteros fuera. Cuando uno de los delanteros está fuera, el otro tiene que estar dentro. Y sobre todo fijando posición, porque hay posibilidades. Ellos defienden hombres, pero están muy sonados. Con el palo abierto, parados, podemos recibir, amacarnos a un lado o al otro y tenemos posibilidad de anclar, bola al otro lado o a portería, o sacar la bola anclada atrás. Vamos demasiado rápido. Tenemos 2 segundos para pensar dónde vamos a mandar la bola, porque estamos más rápidos que ellos. Pensemos esos 2 segundos dónde la vamos a mandar. ¿Tenemos esa bola para mandarla ahí? ¿No la tenemos? Otra vez. Aquí en defensa no podemos seguir solamente con los tiros. Seguimos y estamos encima. Porque ellos están a los rebotes, están a las caídas. Lo primero, tiro a portería, cerramos rebote. Una vez que el rebote está cerrado, vamos a por la bola. Y última cuestión, aquí doblamos siempre. Con el tiro al fondo doblamos siempre porque hay contraataque, ¿de acuerdo? Dale. Pues ahí estaban esas indicaciones de Carlos Gil en todos los aspectos, en ese aspecto defensivo, en esa concentración que faltó por momentos su equipo, en el aspecto ofensivo que buscando esa tranquilidade para a hora de encetar as xogadas. Sabiches, Patricia, que un argentino se pone a falar en un minuto, explica todo perfectamente. Perfectamente, de cabo a rabo. De cabo a rabo, todas as instruccións necesarias, as que les deu aos xogadores tanto en ataque como en defensa. Estaba especialmente preocupado Carlos Gil por eses rexeites, dicía, eles están aos rexeites. Bueno, agora non lles fixo falta o rexeite, vaya disparo e gol de Albert Casanovas, sorprendindo aí con ese lanzamento espectacular. Lanzamento de falta aproveitado polo Reus para empatar o partido. Vaya disparo de Albert Casanovas. Estaba eu a falar dos rexeites, aí non houve nin rexeite nin nada parecido. Espectacular o lanzamento. Entonces o Liceo busca rápidamente reaccionar. Hemos repetido ese disparo. Vaya potencia conseguida por Albert Casanovas aí nese lanzamento. Bueno, pois partido outra vez empatado. Surtió efecto neste caso o tempo morto solicitado polo técnico do Reus. Quién sabe se para explicar precisamente esa xogada o lanzamento de falta ou para
para indicar, por suposto, outras posibilidades. O caso é que coincidiu perfectamente con ese gol do empate. Bueno, pois volta a empezar. Encontro igualado. Esa bola retrasada vai ser complicado tamén para o Reus devolverla cara a pista contraria. Margual o que fixo foi enviala directamente fora. En calquera caso, posesión para o Liceo. Margalló de Barreiros moi preto desa bola. Intentará recibir o portugués con espacio suficiente para rematar. La combinación con Margalló, que ben o fixeron, esta acción ensayada espectacular. E ollo aí porque esa bola golpeou na faciana, parece, do xogador do Reus. Imos ver. Sí, de Albert Casanovas. Sí, que non sexa nada. Agachouse aí Albert Casanovas para tapar o disparo de Sergi Miras. Esa bola que impactou aí. Afortunadamente non foi un disparo excesivamente potente e buscaba máis a colocación. Vamos ver aí na repetición. A ver se se aprecia, se a bola sae rexeitada, efectivamente, esa bola, e golpea en Albert Casanovas. O mensaxe recuperou, afortunadamente, sen maiores atrancos. Move a bola o Reus agora. Ollo aí a esa bola que pasa en profundidade, que conseguiu acadar Albert Casanovas. E a recuperación de Raúl Marín. Volta a empezar para o Reus en ataque. Bola retrasada para Margual. Margual enviando cara arriba, que ben apreciou a posibilidade de Raúl Marín. E vaya man que meteu aí, vaya luva. Xavi Malián. Espectacular a intervención aí do guardameta. Posibilidade moi clara para o Reus. Turno para o Liceo. Ricardo Barreiros deixando para Bargalló. Aí está Barreiros de novo. A la volta Barreiros, busca Bargalló, este co portugués. Ricardo Barreiros vai intentar sair de aí. Consigue con ese bo lanzamiento, ese pase que acaba recollendo Sergi Miras. Agora vale para Josep Lamas. Lamas que non acababa de atopar o oco para o disparo. Deixa para Barreiros, que ben meteu aí o stick para defender Jordi Molet. Evitando o perigo e dándolle a posibilidade a Marc Gual de iniciar a xogada de contragolpe. O disparo de Gual, intervén Malián. Pode haber opción para o Liceo agora. Bargalló, o pase para Lamas. Esa bola que quedaba aí entre as pernas do guardameta reusense. Vemos aí algúns espectadores que se achegaron ao Pazo dos Deportes de Riazor, como por exemplo Juan Carlos Valerón. Aí está o xogador do Deportivo, non é único. Xogador do equipo de Lotina, que está vendo as evolucións do Liceo de Hockey sobre Patins. Xogadores que no seu caso se afeccionaron. Vemos aí a Andrés Guardado e a Michel a este deporte. Michel que é moi habitual aquí de Pazo dos Deportes nos partidos do Liceo, e Andrés Guardado tamén. Sempre que poden, acuden a ver ao equipo liceísta. Mientras tanto, Reus buscaba unha nova oportunidade para adiantarse no marcador. A oportunidade que chega agora para o Liceo, que ben meteu ese stick Jordi Bargalló para conseguirlo 3-2. Sensacional acción de ataque. Consigue o Liceo volver a ponerse por diante no marcador. O capitán pensa conseguir o 2-1 co lanzamento de penalti. Aproveita agora ese envío de Sergi Miras para meter ese stick aí con inteligencia, con oportunismo, e facer ese 3-2. Partido con alternativas este no Pazo dos Deportes de Riazor. Buscará
reacción, lógicamente, o Reus antes de que o encontro chegue ao descanso. Entramos nos últimos 3 minutos da primeira metade. Está atento o Liceo agora, moi pechado en defensa. Sen posibilidades na acción atacante o Reus. Barreiros. Deixa para Miras. Miras buscaba aí en primeira instancia o disparo. Amagou e deixou para Jordi Bargalló. Bargalló que agarda a posibilidade de xogar con algún compañeiro desmarcado. Atopa en Sergi Miras. Outra vez Bargalló. Sempre poñendo a tranquilidade cando fai falta Bargalló. O traballo do capitán neste partido e ademais autor de 2 goles. Outra vez Bargalló. Jugando con Miras. Josep Lamas buscando a posibilidade de atopar algo para o disparo, como non o consegue, tal e como dicía Carlos Gil no tempo morto que escoitamos grazas ao micrófono de Patricia Rodríguez Juste. Pois volta a empezar. Ollo porque agora pode chegar o pasivo, hai que disparar a porta. Estivo a piques de aproveitar o Liceo a acción, non puido ser. E a bola vai ser para o Reus. Rápidamente pon en movimento esa bola o equipo catalán. Albert Casanova xogou con Marc Wall, sempre acude aí para iniciar a xogada de ataque do seu equipo. E case sempre con criterio. O veo para Jordi Molet. Aí hai falta clara de Jordi Bargalló. Así indica o colexiado do partido. Lembren a parella de árbitros portugueses Xosé Monteiro e Luis Ignacio. Entramos na recta final desta primeira metade. Se disparo desde moi lonxe de Marc Wall. Buscaba quitáis a posibilidade de algún stick que se meterá aí polo medio, despistar ao guardameta Malián. Non atopou nese caso. Recupera outra vez Wall, metendo en profundidade. Atención a ese pase, estaba desmarcado Marc Wall, pero non pudo recoller. Aplaude Marc Wall ao seu compañeiro. O Liceo que intentará esgotar o máximo tempo posible esta posesión. Aí está Josep Lamas. Busca Lamas a opción de xogar con Jordi Bargalló. O capitán consegue facerse coa bola. Retrasa a súa posición. Ollo ese disparo, meteu a luva evitando a acción de perigo Guillén Trabal. A bola sai fora dos límites da pista, favorecendo ao Liceo. Últimos 51 segundos da primeira metade. Que boa esa repetición aí para ver esa intervención de Guillén Trabal. Meteu esa luva, esa bola que iba a escadra da súa portería. Josep Lamas. Importantísimo chegar ao descanso con vantaxe. Sergi Miras para Ricardo Barreiros. Ahí está esa bola retrasada para Jordi Bargalló. Outra de Sergi Miras, dando cara ao marcador para ver o tempo que queda. 25 segundos. Perde Josep Lamas, unha boa nesta acción, pero que boa recuperación de Lamas. Atención que pode haber incluso perigo. O pase excesivamente adiantado de Lamas. Aquí era unha boa oportunidade para o Coinasa Liceo. Cando menos recuperou a posesión da bola Sergi Miras. E pode ter unha última opción de disparo o equipo liceísta. Aí chega moi forzado Ricardo Barreiros, logo Jordi Bargalló. A bola rexeitada, chegamos ao final da primeira metade co triunfo momentáneo para o Liceo, 3-2. Adiantouse o Reus por medio de Jordi Molet, empatou Josep Lamas e logo Jordi Bargalló logrou o 2-1. Albert Casanova se empataba de novo para o Reus. Ese último tanto de Jordi Bargalló leva vantaxe de novo o equipo liceísta. Algúnas explicacións que piden os xogadores do Reus aos colexiados, con deportividade, o rollo aí no diálogo agora entre os árbitros e os xogadores. Retíranse os protagonistas. Volveremos antes de que comece a segunda metade para escutar algunhas das impresións e para ver ese segundo tempo deste encontro da Liga Europea. De momento, Coinasa Liceo 3, Reus Deportivo 2.